A cidade da cultura non é un fin en si mesmo, ten que ser un medio, e ten que ser un medio para dar oportunidades a aquelas persoas que desenvolven a súa vida no ámbito cultural. Desde a súa inauguración, a Cidade da Cultura desenvolveu un amplo programa de actividades no que anualmente participan case 200.000 persoas. De feito, o número de participantes multiplicouse por 5 desde o ano 2012. O noso traballo é estimulante, enriquecedor, pero tamén exixente, especialmente en tempos de pandemia. Todos sabemos que está sendo difícil a programación e a xestión no eido da cultura. Desexo que un pronto e cercano panorama pospandémico nos proporcione un certo tempo de calma para que os técnicos culturais sigamos investigando, avaliando, anticipando e programando. Temos unha inmensa sorte de contar que na Cidade da Cultura co que debe ser o principal equipo de produción de eventos culturais que temos no país e posiblemente un dos equipos máis grandes e mellor profesionalizados a nivel do Estado. O conxunto dos galegos temos que aprender a ver a Cidade da Cultura como un enorme patrimonio compartido de todos os galegos, como unha enorme oportunidade, como unha referencia para captar cultura, para traer posibilidades hacia Galicia, non a Santiago, sino hacia Galicia. O gran obxectivo é expandir a cidade da cultura. E este plan aspira a dar resposta pois aos novos retos e aspira a falar e fala de persoas, aspira e quere falar de aspectos como innovación, como oportunidades, como investigación, convertir, se me permite a expresión, a cidade da cultura nunha rótula para o sector cultural.